A paixón pola pesca de Quique Veiga levou unha fábrica los seus propios peixes artificiais que están lle dando moi bons resultados coas troitas. Hoxe verémolo en acción elaborando unha das súas pequenas obras de arte que polo menos levanlle 7 horas de traballo. O resultado, como oímos ver de seguido, está sendo máis que bo. Enrique Veiga comezou hai 4 meses a facer peixes para pescar en ríos e en coros. O seu reto é chegar a facer modelos similares aos do falecido Taboada, que para moitos pescadores na Coruña foi o mellor. No seu taller de Santa Cruz, en Oleiros, en o tempo que lle permite o seu traballo, confecciona diversas clases de peixes. Quique, coa axuda de Vicky, deseña cores e tamaños diversos. Os seus artificiais aínda están en fase de I+D e xa que logo non ten elaborados modelos para confeccionalos en serie, pero o seu rendemento na auga están a ter moi bo resultado. Isto xa está ben lixado. Vamos a facer unha ranuriña. Para isto hai que ter un pouquinho de pulso, non? Porque senón xa vedes que é importante que nos haia a ranura recta para logo integrar o alambre para que o peixe poda traballar ben. Imos a colocar o chumbo ou a estrutura do peixiño e mediremos co calibre para logo facernos unha idea a hora de cortar de canto lle pode coller dentro. Neste caso son 12 milímetros, cortamos co alicate e vamos a introducir dentro. Agora os cachiños de material que nos quedaron do corte introducimos yo no buratiño que lle fixemos antes un pouquinho a presión sen romper o peixe. Se o que conseguimos é que a densidade da madeira seña maior porque metemos o plomo a presión, entonces temos máis peso e máis madeira que nos dá flotación. Unha das probas que nos permite ver se o peixe está ben construído pois é que volve ao sitio, non? O plomo, cando o peixe está ben proporcionado, volve ao sitio. Como podedes ver, podemelo bascular e o peixe sempre volve ao sitio. Eso é o que vai facer na auga, que o peixe pode chegar a traballar ben. Se non fai eso, nunca traballará ben. Aquí temos o arame, que o cortamos, e logo temos o que plegar, facelo da maneira do peixe e integrarlo dentro, de maneira que quede ben ceñido o peixe. Tenos que entrar perfecto. Aquí o teríamos, e agora unhas gotiñas de superglú, masilla e a pintar. Isto xa estaría rematado, que o corpo do peixe. A importancia das cores é crucial a hora de conseguir un reclamo que engane os peixes. Hoxe, na súa demostración ante as nosas cámaras, proba a facer un peixe coa cor corporativa da galega. O color da TVG parecido, non? Pois eu penso que o color está logrado, eh? Os colores é tamén unha das cousas máis importantes porque estamos intentando reproducir un peixe. A parte de intentar reproducir o peixe, moitas veces o color é importante tamén para que o poidan ver os depredadores propios dele. Entón, os tonos dos colores permítenos que os depredadores o vexan e que o poidan comer. Bueno, ahora vamos a pasar a facer as pinchas. Estamos probando. É un cachiño de bambú afiado á punta. Estamos probando para que nos caian ben as gotas, para que queden ben redondinhas. Agora imos meter o color roxiño, porque o roxo é o color que teñen as pinchas das troitas. E bueno, é o que se pretende pescar con eles. E o negro tamén son as pinchas negras, as das troitas. E bueno, son colores que para a pesca dos salmónidos pois son moi aptos, non? Xa lles dimos unha capa de resina
Este é un forno caseiro que fixen pa que seque un pouquinho antes a resina, pero senón de todas formas tamén se poden secar tendo a temperatura adecuada, uns 20 grados, e que non haxa moita humedad. E unha vez seca a resina, procedemos a colocarlle o babeiro. Son uns fagos de plástico dun policarbonato, tamén traballos coa lixa e máis coa Dremel, con esta ferramenta. Ata que lle consigo a forma adecuada, logo fago un corte no peixe, facemos un corte aquí e introducimos o babeiro. Logo, bueno, logo xa son horas de ir ao embalse, probalos, ata que traballan como un quere, un par de capas máis de resina xa estaría listo o peixe pa pescar. Estes dous modelos estarían sin secar, faltaría xa darlle esa resina. Este xa o temos totalmente rematado, solo falta colocarlle o babeiro. Xa teria a resina seca, probalo e que pescara. Para facer máis rendible o seu traballo, Quique realiza series de peixes a vez, xa que todo o proceso pode durar máis de 7 horas de traballo real. Estes señuelos, ata quedar así, teñen 25 capas de imprimación de resina. Unha vez colocado o babeiro, son probados nun encoro para comprobar a súa eficacia, un xeito particularizado de garantir un peculiar control de calidade. Están totalmente probados, de feito, vou a veces cos amigos, vamos ao embalse, probámolos, vemos que traballen ben, como a nos nos gustan, pa unhas características determinadas, pois, pa máis profundidade, pa menos, se queremos pescar troitas, se queremos ir ao black bass, depende a especie que queiramos pescar, a zona na que queiramos pescar, se queremos pescar no embalse ou no río, intentamos buscar, pois, o peixe que mellor se adapta ás circunstancias, non? Que tal, Quique? Como levas os peixes? Bueno, estou aquí acabando, poñéndolle o triple, a ver se acabo rápido e marchamos para lá. Podemos buscar dos mortales para... Sí, vamos a colocar aquí. A ver se nos quere dar algo na troitinha. Onde imos? A Porto de Mouros, además están ali Tomás, máis Pablo, a ver se xa teñen alguna. E, bueno, a ver se non... A ver se está ben. Veña, tío. Estamos no encoro de Porto de Mouros. Aquí agárdannos Tomás e Pablo, pescadores afectados.